Teño o placer de presentar a Amara García Adán, que foi a gañadora da primeira edición dos Premios Valedora do Pobo aos mellores traballos de fin de grau e de fin de máster sobre igualdade de xénero e dereitos das mulleres. Amara ten unha traxectoria investigadora dende moi cedo. De feito, cando rematou o seu bacharelato LOE e o bacharelato internacional, fixo un primeiro traballo de investigación en torno á figura de Maruja Mayo, a muller que traspasou as portas dos lugares prohibidos, que participou despois nun encontro de xoves investigadores e foi publicado este traballo baixo o título Maruja Mayo, a importancia da figura de Maruja Mayo para o feminismo en España. Entre agosto e xaneiro de 2018-2019, Amara tivo unha estadía de estudos na Universidade Argentina de Mendoza, ao beiro dunhas becas da Xunta de Galicia para estadías de estudos en universidades de países extracomunitarios. Despois, entre xaneiro e xullo de 2019, estivo como colaboradora do Consulado Xeral de España en Salvador de Bahía, en Brasil, a través do programa de prácticas de representaciones no exterior e servizos centrais do Ministerio de Asuntos Exteriores, Unión Europea e Cooperación. Ali tivo contacto co traballo propio deste tipo de oficinas consulares no estranxeiro. En ese mismo momento, durante a súa estadía en Brasil, no mes de maio, foi convidada a impartir unha palestra polo Centro de Estudos da Lingua e Cultura Galegas no Instituto de Letras da Universidade de Bahía, que levaba por título Maruja Mayo, a muller que atravesou as portas dos lugares prohibidos. En xullo de 2020, graduouse en Dereito pola Universidade de Santiago de Compostela. Nese mesmo ano realizou tamén un curso do Consello de Europa específico sobre violencia contra as mulleres e violencia doméstica. O 8 de marzo de 2021 gañou o primeiro premio da primeira edición dos Premios Valedora do Pobo ao mellor traballo de fin de grau en materia de igualdade de dereitos das mulleres. Neste intre está matriculada no primeiro curso dun programa de doutoramento, o cual apunta a súa continuidade nas tarefas investigadoras, do cual eu particularmente congratulo, e está a finalizar o máster de abogacía, que tamén é un curso moi interesante, porque a práctica do dereito vai un pouco tamén por aí. Está na Universidade da Coruña. Os seus intereses científicos van, polo tanto, polo tema do xénero, o estudo do dereito ao xénero, os estudos críticos feministas ao dereito, a súa relación coas novas tecnoloxías. O traballo de Amara ten, diríamos, un particular interés, porque supón unha das primeiras aproximacións desde un punto de vista académico cos requirimentos dun traballo de fin de grau, que non son poucos, a un problema moi grande que é a falta de perspectiva de xénero no axuizamento. Amara fai, ademais, unha reflexión que para min ten un valor engadido, que é unha reflexión moi completa, porque recordo que nunha das primeiras clases que eu tive na Facultade de Dereito, un profesor, para situarnos onde estábamos, dixo que fronte a outras profesións que teñen outro tipo de instrumentais, de ferramentas, a única ferramenta do xurista, isto é aplicable tamén a outras actividades, como a filosofía, é a palabra. Para un xurista, a palabra non é intercambiable. Un préstamo non é un comodato, unha compraventa non é un alugueiro, a intimidación ten un sentido moi claro, a violencia tamén ten. Polo tanto, Amara fai unha reflexión no seu traballo moi interesante sobre a argumentación xurídica como unha actividade da linguaxe. Unha actividade da linguaxe aplicada ao dereito que se fundamenta en razóns xurídicas e que precisa de un específico discurso, que é o discurso dos xuristas. Pero no caso da Amara é unha reflexión moi enriquecida por unha perspectiva de filosofía. O seu traballo está dirixido desde o Departamento de Filosofía e Dereito, manexa, de feito, conceptos estrictamente filosóficos, como é a epistemoloxía, e desde unha perspectiva histórica, porque fai unha reflexión acerca, ela despois, agora o vai explicar con moitísimo máis detenimento, pero eu quería poñer o foco nun aspecto que pareceme esencial do traballo da Amara, que é acuñar conceptualmente, aínda que xa é un concepto existente, o tema de como os prexuizos negativos acerca da identidade feminina, da identidade das mulleres, condiciona, de feito decisivo, a credibilidade dos testemunhos
cando elas son suxeto de coñecemento e, polo tanto, xérase unha injustiza epistémica. Esta é unha cuestión relevantísima no tema da falta de perspectiva de xénero na labor de axuizamento. E, sen máis, cedo a palabra a Mara, que vai explicar polo miúdo a súa investigación. Moitas grazas. Moitas grazas. Bueno, boa tarde. Agradecer ao Consello de Cultura Galega ter contado comigo hoxe, así como a Valeduría do Pobo, tamén a María Xosé Portello por contar comigo esta vez. Bueno, o meu traballo vai facer referencia a unha forma de violencia institucional que, bueno, como explicou moi ben Beatriz na presentación, ocorre cando nas sentencias judiciais ou na argumentación xurídica réstase credibilidade ao testemunho dunha víctima de violencia sexual debido aos presuizos. Feito o traballo, titúlase Injustiza epistémica e argumentación xurídica con especial atención aos casos de violación. Para facer este traballo, o que, bueno, plantexeime dúas preguntas que comparto aquí con vos tamén para que reflexionemos. A primeira é se existen os estereotipos de xénero en como o dereito configurou as relacións sexuais entre corpos masculinizados e corpos feminizados. Así, a priori, a miña resposta é sí, e, por tanto, como influen ou poden chegar a influir estes estereotipos no esclarecemento dos feitos na construcción da chamada verdade xudicial. Ben, o meu objetivo con este traballo era analizar un dos motivos polos que precisamos a perspectiva, porque hai moitos, un dos motivos polos que precisamos a perspectiva de xénero dentro do dereito. E para eso o que fixen foi, como algúns filósofos do dereito establecen, fixarme na argumentación, porque a día de hoxe o dereito é fundamentalmente argumentar. Como comentaba Beatriz, o uso da palabra é a ferramenta que temos os e as xuristas para facer o noso traballo. Ben, entón, vou organizar a palestra en tres partes. A primeira vai ser unha breve referencia á argumentación xurídica, a segunda vai ser unha especie de estudio fenomenolóxico do concepto de violación, así brevemente, por como se configurou, e despois vou a introducir o concepto de injustiza epistémica en relación, usando de exemplo a sentenza do caso da Manada. Ben, en primeiro lugar, para comenzar, os xuíces e as xuizas teñen un mandato constitucional de motivar as súas sentenzas. Isto está recollido no artigo 102.3 da Constitución, que realmente o que fan non é motivala, realmente é justificar as súas decisións, porque teñen que justificar a súa decisión en base a argumentos. Entón, para argumentar, utilizan os conceptos e utilizan as palabras que son fundamentais a hora de tecer un argumento e, ademais, estructuran o noso pensamento. Os conceptos, por tanto, teñen que cargarse dun determinado significado para ser intelixibles ao grupo social e cos conceptos transmitimos valores, transmitimos ideas, transmitimos experiencias, polo que non parece moi desatinado supoñer que dentro dos conceptos existen presuizos que existen en todos os ámbitos da sociedade. Ben, polo tanto, se o dereito é fundamentalmente argumentar, se para argumentar precisamos dos conceptos e nos conceptos poden existir presuizos que están nas concepcións máis profundas da sociedade, poden existir os presuizos na argumentación xurídica e, en concreto, dentro da argumentación xurídica relativa á violencia sexual? Bueno, pois a miña resposta, como podedes imaginar, é sí tamén. Ben, para justificar a miña resposta, fixen, pois xa dixen, unha pequena revisión a como se conceptualizou a violación ao longo da historia occidental e como tivo diferentes formas de entenderse, aínda que sempre partindo da subordinación feminina ao varón e configurándose como un delito de transgresión moral, non como un delito contra a liberdade e moito menos contra a liberdade sexual. E, ademais, gracias ás estructuras de poder patriarcal, esta discriminación e esta subordinación consolidouse no dereito e convertiu a sexualidade femenina en materia xurídica pública. Ben, nas distintas etapas históricas, o ben xurídico protegido é diferente, pero bastante similar en función do contexto político e social. Perdón un momentiño. Partindo de Roma, porque pola gran influencia que tivo no noso dereito temos que remontarnos sempre a Roma, temos que ter en conta que en Roma os cidadáns e as cidadás había
bueno, había cidadás libres e logo había escravos e escravas. Por tanto, a situación da muller en Roma era unha eterna, bueno, sempre estaba sometida á patria potestade dun pater familias, que primeiro sería o marido e despois, bueno, perdón, primeiro sería o varón, o sea, o seu pai, e despois sería o seu marido. E non existía unha liberdade sexual a non ser que fose despois do matrimonio, e o único obxectivo destas relacións sexuais era a creación da prole e o mantemento do apelido masculino. Por lo tanto, non cabe entender sobre as mulleres escravas un delito de violación como tal, porque as escravas eran propiedade do seu amo e, polo tanto, cando un escravo ou un escravo era danado, o damnificado era a propietario que vira a súa propietaria danada, o sea, a súa propiedade danada, non era a propia persoa. Por outra banda, os homes libres tiñan o único límite nas súas relacións sexuais de non causar unha ofensa. Pero claro, a ofensa a honra volve ser a honra do pater familias a que está sometida esa muller. Bueno, coa chegada do cristianismo, estes deberes e estes mandatos de puritanismo e castidade, de continencia sexual se incrementan e Constantino chegaba a castigar as mulleres raptadas contra a súa vontade por non terse resistido o suficiente. Claro, aquí sabemos que o foco da culpabilidade centrase na muller dende moi antigo. Bueno, o foco da culpabilidade e tamén a exigencia dunha resistencia brutal. Ben, no período medieval pasamos a ter un teocentrismo agudo, que isto significa que no dereito hai unha visión, unha concepción naturalista do dereito, identificado coa religión católica. Isto quere dicir que os textos positivos, é dicir, as normas escritas, non podían contradicir os dictados de Deus. Ademais, comezase a crear unha idea de muller como unha causa de perdición do home, como culpable de incitar o home ao pecado, de un ser inclinado cara ao mal, culpable de que o home non poda controlar o seu desexo sexual, e tiña un estrito mandato de virxindade e castidade, porque na súa castidade atopabas a súa honra, que era unha honra, ao mesmo tempo, unha vez máis, herdada do varón ao que la dependía. Por lo tanto, se unha muller era violada, non solamente ela perdía a súa honra, sino que a perdía o seu marido e toda a súa familia. Había homes, que isto me chamou moitísimo a atención cando estaba investigando, había homes que chegaban a encerrar as súas mulleres para que non fosen seducindo a todos os homes da vila, porque era ese xogo innato de seducción innata que tiña a muller, e chegaban a encerralas para protexer a súa propia honra. Os homes, unha vez máis, pois tiñan o único límite de que ese encontro sexual non se fixese reiteradamente coa mesma muller, para non ofender a ninguén, que ao final volvía a ser ofender a un varón, bueno, outra vez. Polo tanto, polo que dixen antes, polo que a muller era un ser inclinado cara ao mal, culpable da perdición do home e de incitación do home ao pecado, non cabe extrañar que a credibilidade no seu testemunho era ínfima. Incluso aquelas mulleres que podían proceder contra o seu agresor, porque aquí había mulleres que non tiñan honra, por exemplo, as prostitutas xa non tiñan honra porque, como se exercían a prostitución, era unha forma de legitimar a violencia que se exercía cara a elas. Pero, bueno, as que podían proceder contra o seu agresor, tiñan que rabuñarse a cara danando a beleza que fixera o home pecar. É dicir, a falta de consentimento e que ela aprobase que non participou nin de forma gustosa nin de forma voluntaria nese acto sexual era mediante medios físicos no seu propio corpo. Na Idade Media hai unha idea que eu creo que a día de hoxe non está moi superada, que se creía que cando unha muller opoñía resistencia a un encontro sexual eran realmente unha resistencia finxida, que iso formaba parte deste xogo de seducción que comentei anteriormente, que era parte dese xogo de seducción innata da muller e que se o home insistía un pouco ou moito, pois acabaría cedendo. Bueno, xa vos reflexionades se superamos este pensamento ou non. Aquí damos un salto á Revolución Francesa, a declaración do home e do cidadán, e que realmente estes textos deixan fora as experiencias das mulleres e a menor importancia da moralidade religiosa non supuso un cambio de perspectiva con respecto á violencia sexual.
No pensamento ilustrado hai un discurso misóxeno de inferioridade da muller, como Kant dicía, ¿no? Esa perpetua minoría de idade que teñen as mulleres, e incluso dende as ciencias empíricas, dende a bioloxía, dende a medicina, se intentaba constatar, se constataba que a muller era un ser inferior ao home. Entón, os textos legais serviron, legalizaron a discriminación, porque ao mesmo tempo que os homes adoptaron libertades fronte ao Estado, as mulleres quedaron legalmente sometidas aos homes, e aparece este ideal de muller, este ideal burgués de muller como anxo do fogar, como que muller que se reclúe ao ámbito privado e non pode sair del. E aquí en todo momento sigue sendo o suxeito pasivo do delito o home do que a muller depende. Despois, no traballo fixen unha pequena mención aos textos internacionais e a codificación española do delito de violación, que non vou traer aquí, pero quería traer unha idea sobre as guerras e para traer outra cara á violencia sexual na Guerra Civil Española ou en calquera outra guerra no mundo, que, como establece Rita Segato, hai como se configura a violencia sexual como un arma de guerra, porque se leen os corpos das mulleres como territorios de conquista que pertencen a outros homes. Así mesmo no franquismo ou noutros réximes autoritarios tamén se utiliza a violencia sexual como unha forma de control ideolóxico. Polo tanto, no século XIX e no século XX, a violencia sexual sigue ligada á moralidade patriarcal, controlando o corpo das mulleres e poñendo o foco da culpabilidade nelas, como tamén na eterna dúbida do seu testemunho. No Estado español non foi ata 1989 cando se cambiou a rúbrica do Código Penal de delitos contra a honra a delitos contra a libertad sexual. Ben, agora situámonos, damos un salto temporal e nos situamos no 20 de marzo de 2018 na Audiencia Provincial da Manada, na Audiencia Provincial de Navarra, cando se dita a sentencia da Manada, que imagino que máis ou menos nos sonará a todas, pero para poñernos así en contexto brevemente, en 2016, nas festas de San Fermín, había unha rapaza que estaba sola, de 18 anos, que non atopaba os seus amigos, e se encontrou con 5 homes de entre 24 e 28 anos, entre eles un guardia civil e un militar, que ao final, foron xuntos, por aí, de paseo, e ao final eles conseguiron metela dentro dun portal, pero non a meteron facendo unha forza atroz, quero dicir, non a colleron dos pelos e a meteron nun portal, simplemente, jiji, jaja, conseguiron metela nun portal e aí deixala sin capacidade de reacción. Entre todos a violaron e como a propia sentencia establece, gravarona, sacaron fotos e ademais se pode ver unha actitude totalmente pasiva por parte dela e se ve como a controlan polo pelo, entre todos eles. Cal foi aquí a controversia? Hai varias. Non vou entrar na tipificación do delito de abuso e agresión sexual, pero no Código Penal español temos esa diferenciación, non? Mentres que a agresión sexual reclama medios violentos ou intimidatorios, o abuso sexual non. Entón, agora nos preguntamos, e que significa medios violentos e intimidatorios? Pois eso está definido na jurisprudencia, e os medios violentos significa que a acusación ten que probar que se empregaron medios físicos para obrigar a vontade da víctima, mentres que a intimidación ten que ser probada pola acusación no sentido de que se a víctima persistía na súa negativa iba a ocorrer un mal maior. Aquí neste caso o tribunal non considerou que houvese intimidación e fallou condenando por abuso sexual con prevalecemento. Dentro desta sentenza hai un voto particular moi controvertido do magistrado Ricardo Javier González, que discrepa totalmente dos seus compañeiros e ademais solicita a absolución de todos eles, agás polo furto do teléfono móvil, porque cando a deixaron tirada no portal, quitaron o teléfono móvil tamén. Entón, el solicita absolución menos polo teléfono móvil, e a súa liña argumental xira constantemente na dúbida constante ao argumento dela, ao seu testemunho, ao seu comportamento, por que non lle mandou un WhatsApp ao seu amigo, por que non fixo isto, por que non fixo outro. Eu, personalmente, creo que dubida dela constantemente por non alcanzar un estatus de boa víctima, por non ser considerada como o ideal de boa víctima. Este magistrado non percibe humillación, incluso afirma que hai certas posturas que se poden observar nos vídeos como inconcedibles sin a proacción dela, e que ademais considera el tamén
que polo que deixa ver nos vídeos, isto saiu en moitos medios de comunicación, pasou todo nun ambiente de jolgorio e regocijo, é dicir, que todos se lo estaban pasando pipa ali. Ademais, tamén considera que os ollos pechados poden deixar intuir prazer, así como sons que ela emite, que podrían ser sinal de que a relación sexual é consentida e que no caso de que non sexa consentida poden ser sinal de excitación porque considera este magistrado que un corpo que está sendo violado pode sentir excitación puramente biolóxica, pero isto considera sin fundamentar isto en ningún dato empírico, é dicir, estaría na súa casa e decidiría que, bueno, que isto é así e punto. Bueno, na miña opinión, bueno, el considera, claro, que como non hai unha resistencia brutal, como vimos que se pedía na Idade Media, como non hai un comportamento pois ese ideal de boa víctima, pois considera que hai consentimento. Entón, na miña opinión, este voto particular o que deixa ver son as consecuencias do porno hexemónico, por unha banda, porque no porno hexemónico, que é o que, bueno, que ensina a toda a sociedade e as adolescentes e os bueno, non tan adolescentes tamén, o que se supoñen que son as relacións sexuais non paran de ensinar agresións constantemente e ao mesmo tempo tamén deixa ver as consecuencias da cultura da violación, que é un concepto acuñado polo movimento feminista como aquela estructura que normaliza e justifica a violencia sexual mediante os estereotipos de xénero. Entón, bueno, a xustiza creu hasta supervivinte, pero creu unha de xeito parcial. É dicir, é unha valoración rigurosa e está razoada xurídicamente. O problema é que é errónea, porque non hai ningún tipo de perspectiva de xénero nin na valoración xurídica nin como se entende o efecto intimidatorio, porque non teñen en conta a asignación social dos roles de xénero que predeterminan os homes para a autoridade e as mulleres para a sumisión. Entón, con que te levanten un dedo, 5 homes que pesan máis de 100 kilos e teñen máis de 10 anos que a ti, con que te levanten un dedo que te mandan calar, xa é suficiente para surdir ese efecto intimidatorio, porque despois, se te resisten, poden acabar matándote, como pasou con Nagore e como pasou con moitas outras. Ben, finalmente, o Tribunal Supremo revocou a sentencia e elevou a pena aos 5 procesados. Ben, temos que ter en conta agora, para introducir o concepto de injustiza epistémica, que as sentencias, a vez que son descriptivas, porque están describindo uns feitos, son prescriptivas, porque envían unha mensaxe á sociedade de como se ten que entender unha determinada acción. Poñendo un exemplo recente, o auto das festas da Maruxaina enviaba unha mensaxe ás mulleres dicindo que se ibas mesar por aí nun día de festa no que non había baños públicos habilitados para iso, nun sitio alonsado da vista xeral, e alguén pon unhas cámaras, te grava e despois colga esas fotos nunha página web porno, non se considera un atentado contra a túa intimidade. Bueno, a Audiencia Provincial xa lle tirou das orellas e xa lle mandaron que seguise investigando. Ben, volvendo ao caso da manada, que foi o que máis analicei, o que considero que hai de fondo é unha injustiza epistémica. Este é un termo que acuña a filósofa Miranda Fricker e ela establece no seu libro, Injustiza epistémica, o poder e a ética do coñecemento, de 2017, e ela establece que é un tipo de injustiza que existe nas sociedades alén da de tipo social, tipo económico ou tipo racial, por exemplo. Ela establece que hai 2 tipos de xustiza epistémica. Por unha banda está a hermenéutica, que é entendida como un déficit de coñecemento por parte dun grupo ou por parte dunha comunidade que crea unha desvantaxe injusta porque non poden comprender unha experiencia social colectiva. É dicir, hai unha parte da sociedade ou un grupo social que non ten os conceptos e non ten os recursos analíticos para entender unha determinada situación. Fricker o exemplifica co acoso sexual laboral en Estados Unidos, cando as mulleres non tiñan os conceptos para entender o que estaban sufrindo, é dicir, para entender esas agresións. E non podían denuncialas tampouco, porque non as entendían e non tiñan esos conceptos. Isto é o que se coñece como unha penumbra hermenéutica, é dicir, a falta de conceptos para transmitir experiencias e que sexan interpretadas polo grupo social. Despois, outro tipo de injustiza epistémica é a injustiza epistémica testemunhal, que é o dano que se lle causa a alguén na súa condición específica de suxeito de coñecemento, restándolle credibilidade ao seu testemunho debido aos presuizos.
Fríquero exemplifica, por exemplo, cando un policía racista non crea unha persona porque sexa negra. Ou, por exemplo, tamén poderíamos poñer cando chega unha muller maltratada á comisaría e se lle nega atención ou se lle dice muller non será para tanto. Ou cando non se crea unha vítima de violencia sexual polos presuizos que existen contra as vítimas de violencia sexual e contra a violencia sexual en si mesma. Ben, entón os presuizos axudan a facer unha clasificación da credibilidade do testemunho dunha persoa. Polo tanto, fan que esa experiencia non poida ser transmitida en forma de coñecemento e ao mesmo tempo non poida ser interpretada. Imaginemos, por exemplo, que hai un tribunal no que todos son homes que están xulgando un caso de violencia sexual e que ao mesmo tempo os abogados da acusación e da defensa son homes, o fiscal é un home e non teñen a experiencia da violación, non poden chegar a entender o que é ser unha muller violada, entón comezan e a víctima ao mesmo tempo ten problemas para relatar o que ocorreu debido a ese trauma. A parte aquí tamén entra en xogo a revictimización secundaria, ¿no? De eso de repetir 50 veces o seu testemunho, bueno, pois vai facendo que ela non teña facilidade para transmitir ese coñecemento. Entón esta sala vai creando un poder identitario contra ela mediante xestos, mediante comentarios ou mediante simplemente a formulación das preguntas, que pode ser que estén moi ben formuladas, pero non teñen perspectiva de xénero. Entón, vai facendo que a supervivinte teña menos confianza no seu propio testemunho. A parte, ao mesmo tempo, hai uns xuizos paralelos, porque nos medios de comunicación, nas redes sociais, nos grupos de WhatsApp, todo o mundo se considera legitimado para xulgar a credibilidade deste testemunho. Entón, bueno, ela a apreciar que non ten a confianza do tribunal xulgador vai perdendo consistencia no seu testemunho, vai perdendo credibilidade na súa propia experiencia e isto supón un fracaso epistémico e un fracaso ético por parte dese tribunal. Ben, isto sería injustiza epistémica, que espero terme explicado correctamente. Entón, agora temos que preguntarnos que relación hai entre injustiza epistémica e argumentación xurídica ou a toma de decisións dun xuízo. Ben, na toma de decisións dun xuízo teñen lugar diversos factores. Entre eles está o contexto, está a propia linguaxe, está a propia concepción que teñan os xuíces do corpo das mulleres ou do que supón ser muller ou ser home dentro dunha sociedade. Temos que ter en conta que os xuíces nacen, crecen, opositan nunha sociedade chea de presuizos, porque tamén son seres humanos e tamén son persoas, e que por acceder á carreira xudicial estes presuizos non desaparecen. Por iso é imprescindible ter unha atención debida aos presuizos para que non se produzan injustizas epistémicas e non se lle negue a realidade e as experiencias a un grupo social co que non te sintes identificado. Someter a argumentación xurídica a unha revisión crítica feminista supón avanzar na teoría crítica feminista ao dereito e a neutralidade coa que se revisten as normas. Xa casi acabando, quería deixar aquí apuntado un texto que me gustou moito cando estudiei en Filosofía do Dereito, que é de Frances Olsen, que se chama El sexo del derecho, e ela establece que o pensamento humano divídese en dualismos, dende o pensamento liberal ou incluso dende os dualismos de Platón. Estes dualismos son opostos e podíamos, así brevemente, podría dicirse que é racional e irracional, activo-pasivo, razón-emoción, pensamento e sentimento. Estes dualismos están sexualizados e ao mesmo tempo están xerarquizados, é dicir, o primeiro dos dualismos identifícase co xénero masculino e o segundo dos dualismos identifícase co xénero feminino. E estes están xerarquizados, é dicir, o segundo está subordinado sempre ao primeiro. Ben, pois partindo desta clasificación, o dereito defínese como racional, activo, universal e obxectivo, polo que se podría establecer que a propia neutralidade das leis podería chegar a perxudicar as mulleres, porque se a obxectividade coincide co universal masculino, con aqueles que pensaron as normas e deixaron as experiencias das mulleres fora, non deixa de ser a súa subxectividade. Por todo isto, considero que é importante o termo de injustiza epistémica para facer unha revisión crítica da neutralidade que se asume nos discursos sen reparar nos presuizos que perviven nas concepcións máis profundas da sociedade.
Só décadas de loita feminista, máis o relato das supervivintes, conseguiu que a violencia sexual fose recoñecida como unha forma de control do patriarcado sobre o corpo das mulleres. Por iso é imprescindible que se asuma a perspectiva de xénero dentro do dereito e, en concreto, dentro da argumentación xurídica. Porque que maior violencia institucional que un tribunal non crea o teu propio testemunho debido aos seus propios presuizos. E gracias.